Bueno, aquí temos o o cuartel general de de amplificación. Aquí temos este fantástico soldano, este cabezal Super Lizo Overdrive de 100 W. Este foi o o cabezal, o amplificador principal que empregou Marnoffler desde 1988 ata o 2002, ano que grabou o disco Rack Pickers Dream, pero De, de, desde esas dúas datas, pois estamos falando da xira do Never Street 91-92, a súa primeira xira en solitario, Golden Heart do 96, e a xira de 2001 do Sailing to Philadelphia, ese mesmo amplificador. E no resto do rack, pois tampouco, ainda que vexades aquí algún que outro aparato, non é moi complicado. Levamos o mesmo delay que, que levaba precisamente tamén Mark Nofer con Dire Straits en os seus primeiros tours en solitario. E moita xente pregúntame, que pedais levas? Solamente levo estes dous pedais, pero se vos fijades están sempre encendidos. Este é un, un cuzón, un guá, e este é un TS9. Eses dous pedais somente os emprego para, para Money for Nothing, nada máis. No resto, no resto das cancións eh, xogo co, co previo do ampli, coa saturación. Aí Andy ten unha chuleta para ver que canción, que guitarra e que ecualización. E dai directamente para a PEA, para que toda a xente que estades nas butacas pues, puidades o que tedes que realmente escutar.